Con tan só 15 anos, a futbolista sonense Lúa Arufe proclamouse campeoa de Europa sub-17 coa selección española. O seu concello natal quixo brindarlle unha homenaxe esta mañá cunha recepción na Casa Consistorial, a que acudiu acompañada da súa familia. O alcalde e o concelleiro de Deportes fixéronlle entrega duns agasallos conmemorativos e agradeceron o seu esforzo por levar o nome de Porto do Son á elite do fútbol feminino. Como agradecemento, o concello vende establecer unha nova categoría nas subvencións deportivas para poder recoñecer a deportistas individuais que practican deportes colectivos. Gracias a Lúa nos tiñamos unha carencia en área de deportes que ao falarnos o máis Luís, tínhamos unha carencia moi grande porque tíamos deportistas individuales que participaban en deportes colectivos, neste caso era Lúa, non tiñamos dotación económica para ese tipo de personas. Entonces este ano pois é oficial, van a sair unhas becas de deportistas individuales para aquelas nenas e nenos que participen en deportes colectivos, porque tamén son deportistas, fin a cabo, e cando salan as becas, pois terá a súa beca, porque ben merecida ten e ben ganada. O papel da deportista sonense neste mundial foi moi destacado, con 2 goles ante a selección francesa que lle deron o pase á final. O campeonato super emocionante, porque íbamos, todo o mundo ten un sueño de ganar o campeonato de Europa e nós podémoslo facer. E a verdad que é da maior maneira, porque metemos un 6-1 a Francia que nadie se esperaba, e ademais que tuve a oportunidade de marcar 2 goles, super ben, a verdad, super emocionada. E despois na final, pois 4-1, ou creo que 4-1, pois super ben tamén. Con toda unha carreira por diante, esta promesa do fútbol ten claros os seus obxectivos a curto prazo. O máis inmediato é o Mundial, que se disputará en outubro na República Dominicana. Con respecto á vindeira tempada na que xa non militará no Victoria, Lúa non quixo desvelar aínda o seu futuro, aínda que agarda con acariciar pronto o seu soño de xogar en Primeira División. O soño máis grande e o máis alexado é xogar na Liga F, en Primeira División, pero bueno, antes de eso pois teño pequenos objetivos que me van a levar a conseguir ese soño, ojalá.